non se me escarallou a furgoneta, que non me encende. Levo non sei canto tempo aquí, vou probar outra vez, non vai a ser, pero... Voulle tirar do aire. Ai, maneira, me cago en la madre que me parió. Dios. Basta que se che joda a furgoneta e que andes sin baliza pa que apareza tráfico. Aquí, Leandro, aquí, tranquilo. Ven aquí, Leandro. Eso no es todo problema, no me paga conmigo. Eso no es todo problema, ¿no? Hay un vehículo parado en la carretera que non ten a baliza posta, vale? ¿Qué pasa? Vese que o conductor debeu escapar ou anda por aí e isto non pode ser. Isto é unha multa. E outra cousa, Leandro, preguntaraste tú, por que levo o pantalón negro? Porque pola mañá estou na oficina e pola tarde veño aquí ao... Ahora... Ahora é importante dar co conductor do coche, vale? Hola. Que tal? Como estamos? Na vin cando baixei. Ah, pues estaba aquí, Estaba aquí mismo. Eu vino baixar e... Xa. Que tal? Quere grelo? Xa tiña aquí un. Non me fai falta... Abrocha chaqueta. Señora, estamos buscando a conductora deste coche. A condutora ou o condutor? Por que dis condutora? Bueno, pode ser condutor. Sí. No, é que, a ver... O que seña. Pero quere usted grelo? Porque vos igual sodes máis de lechuga, non? Pero se quere levar o... Señora, non me escoitou ben ou que? Que? Que se sabe vostede de quen é esta furgoneta. Non me grite! No Pa me- empezar! E eu que sei de quen é a furgoneta. Será dunha chavala cachonda, así... Ten toda a pinta, pero non teño ni idea. Leandro, ven pa aquí. Son moi importante, Leandro, os detalles. Mira, ven pa aquí, Leandro. Os detalles, mira pa aquí. Que pon aí? Panadería Nieves. Ahora xa non pon. Tú acabas de salir da academia e tens que aprender, vale? Vale, bien. Fíjate no nombre. É unha panadería, sí, pero quen é a propietaria da panadería? Quen podería ser? Unha tal Nieves. Dime. Señora, faga o favor, que estou... Perdón. Que estou co chaval que saleu da academia ahora, estuvo traballando este verano nos Saltamontes e agora está con... Pan panadería, aí xa sabemos que pode ser de pan, ou empanada, ou dulces, ou levas un polo e asencho no forno, pero de quen é? Dunha tal Nieves. Que? Señora, Perdón. Me puño nerviosa. non será usted a panadeira, non? Non será Vou usted ser a eu. panadeira. Me cago en la vía, Que me cae ahora mismo aquí un rayo enriba se eu son a panadeira.
Bueno, parece que quere chover, Leandro. Tú tens que aprenderlo moi fácil. Cando chove moito, non se hacen controles que nos mollamos. Vale? Eso... Hombre, vas a estar a... Vete que no va, vete. Vamos. Chao, señora. Hasta luego. Chao, venga. Hola, Nieves. ¿Qué Dame tal? un bolete. ¿Cómo? Venga por aquí, por favor, señora. Póñase aquí. Un bolete. Véngase aquí. Que eu aquí. Un bolete, dame un bolete. ¿Qué quiere? Un bolete. ¿Por qué le pide a usted... ¿Por qué le pide a usted molete? Y dixo Nieves. Non dixo mole. Dixo Nieves. No. Dixo Nieves. Dixo... Non dixo Nieves. Dixo... Verdad que non dixaste Nieves? Sí, dices Nieves. Pois claro. Non dixo. Dixo... Jueves. Dixo, non dixo molete, dixo jueves. Porque Sí, Paquita vive aí abaixo, anda desorientada todo o tempo, andan as fillas detrás dela seguido, porque ¿Y por qué le pide a usted un molete? Si usted non é a panadeira, por que lle pide un molete? Porque lle chamamos así ao grelo. A manchea. A manchea do grelo, aquí nesta zona, chamaselle molete. Ah, sí? De toda a vida. Isto é... Non se chama manda, ni manchea, ni... Eu manda... Tío, Eister manda algunha vez? Aquí chamámoslle molete de grelo. Isto... é así. Pois perdón usted, porque eu dixo que igual é a panadeira, como vai vestida de panadeira. No. Bueno, queríase... Esto, non? Ela dixolle molete. Sí. Pero levas así, vale? Venga, señora, por favor, marche. Por favor, señora. Ben, sí. Eu quero un bolete. Espera. Ande vai? Ande vai? Home, se quero un molete que o leve, non? Que... Leva deste, que este está máis blando. Moi bien. Pero non di que usted non é a panadeira. Eu non son a panadeira, pero se ela quere pan, a mellor fixo un huevo frito e quere mollar. Leve o pan. Totalmente. Xa ayudou eu á panadeira cando a vexa, Muy bien. Venga. Venga. Non me diga que no, que leva uniforme de panadeira. Quen? Usted. Que uniforme? Ese é un uniforme Este de non é panadeira. un uniforme de panadeira. Non. Ese é un uniforme de... Entón, por que vai toda vestida de branco? É panadeira, por iso vai toda de blanco. Por que vai de blanco? Porque me vou casar. Pero como se vai casar se eso non é un vestido de novia? O importante non é ir co vestido, Claro que é. O importante é ir de blanco como símbolo de pureza e que son virgen. E iso é o importante, a mí o vestido non me... Non lle vexo moito sentido a eso porque Leandro é virgen e vai de verde. Eso que terá... Bien, entón usted non é a panadeira nin é a dona deste son a coche, non? panadeira, Bien, coño. vale. Entón, se non é a panadeira, non lle molestará que colla unha barra e lle coma o corrosco. Molesta. Molesta-lle. A cas panadeiras jódelle moito que comas o corrosco na máis. Todo o mundo o sabe. A mí non me molesta. Ai, bueno, pues entonces nada. Bueno, Leandro. Ah, está malísimo. O que? Debe ser pan congelado. O que, ó? Eso. Que vai ser pan congelado? Por que pan congelado? Non faltes ao respeto aos panadeiros que se levantan ás 6 da mañá. Levántanse a 1 da mañá para amasar o pan para que despois veña xente como a ti para congelalo. Non me jodas, Xa che aviso. Bueno, vamos a seguir buscando, Leandro. Ven, pues tú ahora sentaste un pouco pola tarde porque... No, porque...
Ah. Tú déchete cuenta ahora, Leandro, que este traballo non é un traballo que cansa moito. Ahora baste, sentaste unha hora, vale? Descansas e tranquilizaste un pouco, porque estás moi nervioso. Entonces, tan nervioso non podes traballar. Vámonos por onde viñamos. Veña. Vai pasa pola que- sombra, Estaba pensando eu, Moito pensas, moito pensas. se non levaron uns grelos. Quero Xa que gerelo? estou aquí, vou nos levar. Que raza é esta? Que variedade é? É unha C15. Os grelos. A furgoneta non, os grelos. Que... Ah, son dos bos, Dos vos que? dos que non pican. No, hai grelos que pican. Sí. Serán ortigas. No, son de Ortigueira. Os grelos. Sí, os grelos son de Ortigueira. Me parece que non conoce o produto, moi ben. Estos collinos en Ortigueira son bravos, Bravos. Entón saberá os precios, ben. Hombre, Canto vale unha manta? Canto é o precio? 30. 30 euros. No, 30 céntimos. 30 céntimos a manda inteira. 30 céntimos o grelo. Amanda, Cobra por grelo. dependendo do grelo que leve, é un precio ou outro. Pouco caros, non? Ah, é caro. Pois vai a usted apañalos. A ver, Vou nos levar igual. Ten cambio de 20? cambio. Ten aí cambio de 20? Teño, non vou ter cambio. Aquí á aldea teño que traer cambio porque se ando sin cambio, a xente sempre me trae billete grande. E non hai maneira, chico. Entonces ando porque por estas aldeas, se ando sin cambio, estou perdida, amigo. Entonces, ao final, 8, 7, 20, tá? Aí está. Douse conta, non? Dime cuenta eu e deuse cuenta usted. Sí ou non? Entón que? Dinche €1 de menos.